pasea cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Que será ese ruído? Espero que non sexa ningunha avería importante. Que ruído máis arrepiante! Mirad o que atopei. Oíde como soa. Para, por favor, para! Que demo é iso que traes? Non teño nin idea. Só sei que sopras por aquí e apretas a barriga e... Vale, xa coitamos. Fioncho, suxeita o instrumento que vou analizalo. Oh, é unha gaita. Un instrumento musical típico de Galicia. E cando se toca ben, soa así. Eu quero tocala así de ben, no? Eu tamén! Entón o mellor será que vayamos a unha escola de gaitas. Mirade. Estes son os outros instrumentos que acompañan a gaita. Marliño, podemos escoitar como soan todos xuntos? ¡Claro! ¡Oh! ¡Qué ben! ¡Bailas, pencas! Ei! Que bonito soa! Lémbrame a orquestra do baile do Club de Oficiais. Podemos facer un conxunto, nós. Boa idea! Eu pido... o bombo! A min gústame a pandeireta. Pois a min, polo que vexo, tocou o tamboril. Veña, imos anotarnos nas clases. Estade atentos para cando nos toque empezar a nós. 1, 2, 3, xa nos toca, listos, vai. Ai! Que ben que ganáramos! Foi estupendo! Pero o primeiro premio foi un libro. Eu prefería quedar de segundo. Co premio era unha torta de chocolate. Co libro poderemos mandar máis enerxía ao noso planeta. O mellor sería se gañásemos os 2 premios. O primeiro e o segundo. Título: Celestino Tarambainas. Autora: Marisa Núñez. Ilustracións: Mariona Cabasa. Editorial: OQO Editora. Nunha pequena vila pé do río vivía Celestino. Chamábanlle Celestino Tarambainas porque dormía baixo as estrelas. Cando pasaba tocando, os nenos espreitaban detrás dos cristais, pero as nais, temerosas de que Celestino lles dese un mal exemplo, enredaban os rapaces ata que a música se perdía polos arrabaldos. Por iso, a única compañeira que tiña era a súa fiel Rosamunda. Rosamunda era silandeira como un gato e pequerrecha como unha ratiña. Andaba sempre no peto de Celestino e non decía nin pío. Sen embargo, entendía a lingua dos paxaros e sabía interpretar as mensaxes do vento. Unha fría mañá de decembro, Rosamunda ergueuse e viu que todo o río estaba xeado e moi contenta foi espertar a Celestino. Pero Celestino, que estaba de moi malas pulgas, berroulle e díxolle: «Eu non me ergo, Rosamunda, aínda que o mundo afunda». E iso foi exactamente o que pasou, porque Rosamunda
foi patinar sobre o xeo do río e nun descuido, pataplof, esborrallouse e caeu por un furado. Nese momento, Celestino espertou cun arrepío como a sombra dun pesadelo. Vestiu a capa de seda, amarrou a frauta á cintura e saíu a toda presa na procura de Rosamunda. Como non a daba encontrado por ningún lado e non sabendo que facer, comezou a berrar polas rúas de toda a vila. Rosamunda foise deste mundo! Rosamunda foise deste mundo! Pero ninguén sabía onde estaba. Así foron pasando os días e Rosamunda non aparecía e Celestino estaba cada vez máis triste e xa non paseaba, nin lle daba abrazos ás árbores e nin siquiera quería tocar a frauta. En vista deso, comezaron a visitalo os seus veciños, dándolle consellos sobre como podía facer para atopar a Rosamunda. O primeiro que o visitou foi un garda civil, que lle dixo que si quería saber onde estaba Rosamunda, tiña que mandar as orellas a se informar. A Celestino pareceulle moi boa idea e non o dubidou nin siquiera un instante. Foi ata o furado que había no xeo e meteu a cabeza. E pasou toda a noite en vela intentando descifrar o ruxe do río. Sen embargo, Rosamunda seguiu sin aparecer. O día seguinte, Celestino recibiu a visita do alcalde. O alcalde explicoulle que si quería recuperar a Rosamunda, a quen tiña que mandar eran os pés, porque os pés sabían todos os camiños. Celestino pensou que o alcalde tiña razón, foi ata o furado que había no xeo e meteu os pés dentro. E ali estuvo un anaco longo, pero o único que conseguiu foi perder as botas e apañar un resfriado. Despois disto, Celestino comezou a pensar que eses seus veciños non eran moi boa xente. E seguiu dando voltas e voltas pola vila, cada vez moito máis triste, sen saber onde podía estar Rosamunda. Ata que un día, que lle dou un arrebato, botouse a berrar: «Rosamunda! Rosamunda!» E o berro meteuse polo río e foi andando detrás de Rosamunda. E cando deu con ela, levouna ata a beira onde estaba Celestino dormindo. Cando Celestino viu a Rosamunda, púxose tan contento que botou moitos días tocando a frauta sen parar. E aínda que os veciños do lugar pensaban que estaba tolo e que falaba só, Celestino e mailo seu segredo viviron felices moitos anos. Pioncho, non esteas enfadado, tes un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Queredes facerme traballar, pero a min gustame xogar. Facer cousas divertidas a cachón, aventuras con moita paixón. Pioncho, non esteas enfadado, tes un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Agora xa non me enfado, cos libros estou emocionado. Lendo con moita atención, medraranos a imaginación. Pioncho, non esteas enfadado, tens un sorriso especial, nunca terras como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Recoiro co pó de estrelas, oh.